Moi bo día, señorías. Permítanme que inicie a miña defensa, en nome do BNG desta iniciativa cunha pregunta que se fan moitos galegos e galegas, sobre todo cada mes que teñen que pagar o recibo da luz. E como é posíbel que producindo Galiza electricidade a esgalla non teñamos ningún só beneficio e paguemos unha das facturas máis caras de toda Europa? Está claro que responder esta pregunta non é sinxelo e por eso o Partido Popular leva durante moito tempo utilizando todo tipo de excusas para manter unha situación que a todas luces é inxusta. Eu teño que recoñecerlles que de toda esa inventiva que ten o Partido Popular para negar aspectos que serían beneficiosos para o noso país, unha das que me pareceu, polo menos máis sinceira, foi a que empregou o presidente da Xunta de Galiza en contra desta iniciativa. E díxonos un día que non podía defender unha tarifa eléctrica galega porque en Madrid non o entenderían. É dicir, o señor Feijóo está preocupado por si en Madrid non entenden que os galegos e galegas temos dereito a beneficiarnos da produción de electricidade, que temos dereito a unha tarifa máis baixa, pero, sin embargo, non se preocupa cando os galegos e galegas, que ademais temos unha refinería na Coruña, pagamos o gasóleo e a gasolina máis caro de todo o Estado español. Sabemos cal é a orde de prioridades que ten o Partido Popular. É todo moi militante de Galiza, non? Vemos aquí Galiza primeiro sempre para o Partido Popular. Desde logo, a nós parécenos que non é solidaridade o que está defendendo o Partido Popular impedindo que teñamos unha tarifa eléctrica galega, sino que o que vostedes están defendendo é un espolio enerxético, están defendendo os intereses das eléctricas que gobernan máis que o Consello de Ministros, porque logo, efectivamente, sonotábase moito nesas contas en B que tiña o Partido Popular, porque algunhas destas eléctricas acababan financiando o seu partido. Isto é o que explica o que está pasando con este tema. En todo caso, desde o BNG non tiramos a toalla na defensa dunha tarifa eléctrica galega e creemos que é necesario cambiar esta situación inxusta. E por iso, a través desta lei, propoñemos cambios que nos permitan establecer un novo modelo enerxético. Un novo modelo enerxético que incremente a capacidade de decidir de Galiza sobre a enerxía con tres finalidades. Primeiro, poñer en marcha unha tarifa eléctrica galega que nos permita abaratar o recibo da luz a familias e a empresas, impulsar a eficiencia enerxética, as renovables e o autoconsumo e, en último lugar, que esta sexa tamén unha ferramenta para loitar contra a pobreza enerxética. E permítanme que empece ou que me estenda un pouco máis nas razóns de por que defendemos unha tarifa eléctrica galega. Nos xa lles decía que nos parece que non é lóxico que os galegos e galegas, tendo unha riqueza que ademais é a explotación dun recurso natural do noso país como é a produción de electricidade, esta riqueza non fique no país e que sexa unha riqueza que emigra. Emigra porque a maior parte das empresas que explotan a electricidade nin tan siquiera teñen a súa sede social no noso país, por lo tanto están cotizando fora de Galiza, pero tamén emigra porque non temos ningunha ventaxa non por a produción de electricidade e isto creemos que fundamentalmente é unha decisión política. E é unha decisión política porque ter unha tarifa única non é unha regla divina que estableza o mercado, é unha decisión que establece o propio goberno neste caso do Estado, que desde os anos 50 estableceu unha tarifa única que tamén hai que decir que non é a norma en todos os países do noso contorno. Visiten vostedes o Reino Unido, visiten vostedes Suiza, visiten vostedes Alemaña e verá como teñen tarifas diferenciadas onde se ten en conta quen produce e quen non. Por lo tanto, hai unha primeira mentira que utiliza normalmente o Partido Popular e que xa se cae. Pero é que
Hoxe non necesitamos ver o que pasa fora das fronteiras do Estado español, e que no Estado español xa temos de facto tarifas eléctricas diferentes en función dos territorios. O que pasa é que aquí o Partido Popular utiliza esa lógica non de ser militantes de Galiza. Entón, a lógica que utiliza o Partido Popular é unha tarifa eléctrica galega á inversa. En vez de pagar menos, imos pagar máis por unha decisión atribuíble ao Partido Popular, que vai facer que os galegos e galegas teñamos que pagar até 70 millóns de euros máis polo prezo da luz, e porque hai un decreto que, por certo, o goberno do señor Feijóo non impugnou, que establece que si hai suplementos territoriais, é dicir, impostos que establecemos aquí para que as empresas que están contaminando teñan que pagar, pois o Partido Popular decidiu que esos impostos non os teñen que pagar as empresas, sino que os teñen que pagar os consumidores. É dicir, que aquí se impugna ese principio de que quen contamina paga, e o que facemos é que quen produce paga, e pagamos os galegos e galegas tamén os impostos da enerxía que se consume en Madrid ou noutras zonas do territorio onde estamos exportando. E isto é unha auténtica barbaridade que non podemos permitir. Un disparate, pero que sí que nos demostra que no Estado español é posible, coa legislación actual, que haxa tarifas diferenciadas. O que nos ten que decir o Partido Popular é porque apoian que haxa unha tarifa que nos suba o prezo da luz, e porque están en contra de que teñamos unha tarifa máis baixa. Esta é unha proposta perfectamente legal. Por lo tanto, non veñan con excusas de malos pagadores, e o único que pretendemos é aplicar un principio que é un principio de sentido común, que entende calquera persoa, e é que tendo unha riqueza que está producindo no noso país, que esa riqueza se utilice para beneficio das maiorías sociais e tamén para desenvolver mellor o noso país, e que as nosas empresas teñan unha maior competitividade, en definitiva, que teñamos beneficios pola riqueza que se produce no noso país. E como concretamos esta proposta de tarifa na lei que hoxe debatimos? Pois dunha maneira moi sinxela. Establecemos que o prezo da tarifa eléctrica nun territorio teña en conta a súa situación como territorio excedentario, e iso significa que se establecería nos territorios que produzan que exportaran nos últimos 4 anos de media máis do 25% da enerxía que produciron, unha reducción das peaxes do 30%, que traducido as facturas que teñen que pagar os galegos e as galegas significaría unha rebaixa no recibo da luz dun 15%. Isto estimamos en termos económicos que significaría un aforro anual de uns 500 millóns de euros na factura da luz, que significa un aforro de case 200 euros por persoa na factura da luz, coa aplicación dunha medida que, insisto, só depende de que haxa vontade política para poñela en marcha, e esa vontade onde primeiro se ten que materializar é precisamente no Parlamento galego. Quero tamén chamar a atención de que nós estamos falando de incidir nunha parte da factura que non depende xa do mercado eléctrico, e que tamén teríamos moito que decir con como se conforma o prezo da enerxía, que é unha auténtica fraude. Pero estamos falando de incidir nunha parte da factura que depende directamente das decisións políticas que adoptan os gobernos de turno, como son as peaxes. Unhas peaxes que globalmente na factura significan uns 25.000 millóns de euros que estamos pagando os consumidores por decisións que adoptou o Estado. Decisións, por exemplo, como que o transporte, que costemos entre todos e todos as pérdidas que produce o transporte da enerxía. Cos datos que nós temos, e que son datos ademais oficiais, a media de perdas de Galiza no transporte da enerxía é do 6,32%. No caso do Estado é do 9,76%. Por lo tanto, no Estado o transporte da enerxía é un 54,2% máis caro que na Galiza, e o que estamos o que están vostedes, porque isto non nos parece xusto, é contribuindo a abaratar dunha maneira artificial o prezo da luz e pagarnos o transporte da enerxía cando estamos producindo no noso país. Tamén temos nestas peaxes os custes extrapeninsulares da produción enerxética nas illas, que ten un valor estimado duns 1.800 millóns de euros, as axudas do carbón, das que, por certo, están excluídas Galiza, 500 millóns de euros, pagamos na factura
da luz a moratoria nuclear, estamos falando de 5.700 millóns de euros, estamos pagando tamén a factura da luz as axudas a ciclos combinados, por certos, moitos deles que non producen absolutamente casi nada, pero lle estamos pagando 500 millóns de euros, e o que nos preguntamos é se se pode pagar a moratoria nuclear, se se pode pagar os custres extrapeninsulares, se se pode pagar as axudas, os ciclos, é dicir, se se lle pode pagar as eléctricas, por que non nas peaxes non se vai poder compensar a Galiza por a súa situación de excedentaria e que teñamos nun país que ten tantos problemas desde o punto de vista económico, social, que estamos vendo como a nosa xente migra, que utilicemos un recurso para realmente desenvolver o noso país e darlle unha oportunidade para que as cousas melloren. Insisto, facer isto posible só depende de que antepoñamos os intereses de Galiza, os intereses das eléctricas ou os intereses que poda ter o Estado, porque non sempre coincide co interese xeral do noso país. Desde logo, desde o BNG creemos que é mellor antepoñer a defensa dos intereses de Galiza que non o que está facendo o Partido Popular, que sistemáticamente defender os intereses do monopolio eléctrico, e me imagino que para compensar esas portas giratorias que tanto lles gusta utilizar. Mais, como lles decía ao principio da miña intervención, que nós cremos que hai que acabar coa aberración legal que permite que o Estado español nos poida subir a luz por ter impostos ás eléctricas. Esa é unha cuestión que, a pesar de que o Partido Popular dixo que nunca ia pasar, agora vemos como o Tribunal Supremo está acelerando os trámites para que esta medida se poña en marcha. É unha auténtica barbaridade. A Xunta xa se equivocou pois cando non interpuxo un recurso contra o decreto que obrigaba a que esos impostos o tuveran que pagar os consumidores, e agora creemos que é importante eliminar esa previsión legal que permite no futuro facelo. Hai un antecedente moi perigoso e desde logo creemos que non pode ter cabida este aspecto que invade ademais as competencias de Galiza. Un segundo aspecto para nós importante ten que ver co impulso ás renovables. Estamos nun momento de cambio de concepción de como se produce a enerxía. En Galicia e en todo o Estado español, por unha decisión do Partido Popular, houbo un parón do desenvolvemento das renovables e seguimos tendo un marco que vai en contra de todo o que se está facendo en Europa e que penaliza o autoconsumo e a autoproducción con ese imposto sol, que é unha auténtica barbaridade. E nós aquí tamén propoñemos cambios neses ámbitos onde establecemos obrigas de fomentar as enerxías renovables e propoñemos eliminar ese imposto sol e favorecer realmente a autoproducción e o autoconsumo, que nun país como Galiza, con unha dispersión poboacional tan alta, significaría unha rebaixa moi importante no custe da electricidade e tamén no custe do transporte da electricidade. E nós avanzamos por introducir o balance neto, que é a modalidade máis extendida no mundo e que é especialmente interesante para incentivar o autoconsumo nos fogares. O balance neto consiste en ceder a electricidade que un xera cando lle sobra, por exemplo, nas horas centrais do día en moitos fogares, e a cambio poder recuperar esa mesma enerxía cando lle é máis necesaria e, por exemplo, que haxa realmente un ciclo que permita que ese autoconsumo sexa real. Un terceiro aspecto que introducimos nesta proposición de lei, fundamental tamén para o noso país, é modificar o sistema de interrumpibilidade. Hoxe mesmo tiñamos unha noticia de que significa isto para Galiza, un sistema que introduce unha inestabilidade nos prezos de enerxía do sector eléctrico, que afecta a empresas que teñen un grande consumo no noso país e que representan unha parte moi importante do emprego, como pode ser a Alcoa, onde hoxe de novo temos titulares. A Alcoa xógase a súa viabilidade nunha nova subasta eléctrica. Nós creemos que hai que acabar con este sistema, que na práctica
práctica é unha subvención á enerxía das grandes industrias por unha tarifa industrial que sexa realmente predecible e que sexa estable no tempo. Non é lóxico que haxa centos de postos de traballo en xogo cada ano por un sistema que non ten ningún tipo de sentido. E, por último, un tema que é importante, sensible e sobre o que temos tido profundos, por lo menos moito debate neste Parlamento, como é a loita contra a pobreza enerxética. Nós estamos vendo como as medidas que se adoptan siguen a ser insuficientes. Hoxe sabemos que a Xunta de Galiza sigue sin ter publicado o ticket eléctrico, vemos como o bono social que se puxo en marcha no Estado non chega nin a metade das familias que potencialmente deberían de ser usuarias. Temos no noso país un 18% da poboación que ten pobreza enerxética, que non pode prender a calefacción no inverno porque non se pode permitir o luxo de pagar un coste tan alto e que, por tanto, nun país que produce electricidade, cando as eléctricas teñen beneficios escandalosos, temos a xente pasando frío nas súas casas e iso é algo que non podemos tolerar. Nos propoñemos avanzar neste ámbito porque creemos que non pode permitirse que se corte a luz a quen non pode pagalo, que ademais o custe desta medida ten que soportala o Estado e non as comunidades autónomas e, polo tanto, que vamos a unha regulación que é máis ambiciosa neste ámbito. En conclusión, hoxe desde o BNG defendemos esta proposición non de lei que pretende cambiar o modelo enerxético, que pretende que os galegos e galegas teñamos beneficios por a nosa especialización eléctrica. Creemos que hai que deixar atrás esa visión que ten o Partido Popular da enerxía como un negocio para uns poucos, para que logo utilicen as portas xiratorias e cambiar esa concepción por a electricidade como un ben público. Creemos que é mellor que as eléctricas gañen un pouco menos e as persoas non teñan que estar a dúas velas pasando frío por non poder prender a calefacción. Creemos que é mellor que as eléctricas reduzan os seus beneficios, que, por certo, tributan en Madrid maioritariamente, e que en Galiza vexamos como esta riqueza se usa para crear emprego e benestar no noso país. En definitiva, unha proposición de lei para que ningún galego ou galega se teña que volver facer a pregunta de como é posible que, sendo un país que produce electricidade a esgalla, non teñamos ningún só beneficio por esa especialización. Moitas grazas.